Hola, hola, aquí Mondra. Como me gusta queixear. Faime moita ilusión vir este ano a cantar coa nosa Folía das Ardentes. O queixo de Arzúa é o meu preferido oficialmente. De feito, estou aquí sufrindo, cheirando este queixazo que me vai durar 3 meses. Hola, somos de Rapans, queixeiros amateurs. A mí gusta máis queixarme. Yo soy la que somatiza. A mí mólame con mel e nozes. Na nosa zona tómase como merenda, non como postre, pero bueno, respetámosvos. Boas, aquí Xoel López para decirvos que non vos esquecedes de queixear. O queixo de Arzúa para mí é un clásico na miña casa de toda a vida, a miña nai e o meu pai, a verdad que a día de hoxe é un queixo que está na casa sempre. É un básico na miña vida de toda a vida. Hola, somos Capital Boscov ¡E vimos a queixear! Levamos varios anos intentando fuerte meternos e ganar o que era o concurso de queixo maquetón. Este ano parece que se alinearon os astros e por fin o pudemos facer e a verdade é que é unha experiencia super bonita que nos permite tocar pois nunha fecha tan señalada no calendario autonómico. Hola, buenas noches, somos parte de Cariño y hemos venido a Arzúa a queixear. Nós somos os Melidaos e... ¡Imos queixear! Hola, son Luís e represento a Rondalla Moraima. Hola, eu son Alba e represento a Asociación Cultural e Musical O Bringuelo. Hola, eu son Albert e represento a banda de música de Arzúa, a BMA. Gústanos queixear! Viva a festa do queixo!